Alá polo mes de marzo gravei unha entrevista de uns 26 minutos con Sergio Collado, o presidente do Clube Ciclista Biela Chaveta. A entrevista en total dura 10 minutos, partina en dúas partes. Esta que vades a ver hoxe fala sobre o Clube Biela Chaveta, a orixe, como evolucionou e como contactar con eles. A próxima, que non será a semana que ven, é unha entrevista persoal ao propio Sergio Collado. Prego os disculpas pola baixa calidade do son e pola baixa calidade da localización, mais teño que dicir na miña salvaguarda e na salvaguarda do propio Sergio que fora estaba caendo o diluvio universal, porque realmente a entrevista íbamos a facer fora, pero non puido ser. Deixo vos con ela. Apertas. O nome porque queríamos meterlle o nome de algo que tuvera que ver coas bicicletas, por exemplo, de algo que se usara máis atrás, nos anos anteriores, algo que fora reivindicativo dunha bicicleta. E os pedales daquela época eran unha biela e levaban un pasador que se chamaba Chaveta. Chegamos cheguei eu a esta localidade de San Xosé dos Millos e non conocía casi nada, claro. Eu viña do motocross, e aquí o motocross como que non se leva. Decidí comprar unha bicicleta. E puxime a pedalear por aí hasta que coñecí 4 persoas desta localidade que me dixeron que tamén pedaleaban. Podemos salir os domingos por aí, que que temos libre todos. E empezamos a ir 4 persoas. Xuntáronse depois outros 2, éramos 6. E son deu a idea de por que non montar un club. E bueno, como non deu moito chollo, pois montamos. Registraron no Concello, máis na Xunta. Temos un local onde guardar o remolque do club. Ten unha oficina e tal, podemos quedar ali, pero normalmente cando hai unha xuntanza importante ou entrega de calquera cosa que se pide para a xente, quedamos na Casa da Cultura de San Xosé, ou na Casa da Xuventude. Calquera dos dous, normalmente temos sempre disponibles. Adquirimos un remolque grande, que colle 12 bicicletas, e ten un baúl para meter a mochilas coa roupa, a comida e todo iso. De momento sempre disponimos dele. Do taxista de Naraío, que ten unha furgoneta grande de 9 plazas, entón, entre iso máis o carro, pois vamos movendo de un lado para outro. Os que estábamos ao principio éramos Moisés, Lolo, Juanjo, eu, outro rapaz que xa non deixou de andar na bicicleta por motivos persoais. Para poder montar a directiva necesitábamos 6 persoas. Desde que se formou, levamos 8 anos, o presidente nunca o quixeron cambiar, debe ser que son bon, entón queren manter ao mismo sempre, ou non queren esa responsabilidade, pero leva 8 anos sendo presidente. E o resto da directiva, iso se iban cambiando cada 4 anos, ou si cambiaban. Estamos falando do ano 2009. O 2009 pasámoslo pedaleando por aí sin nada, sin clubes, sin roupa, sin nada, como decía antes. No 2010 foi cando xa preparamos os papeles todos, foi o ano no que se deu de alta legalmente no Concello, mas na Xunta. Durante 4 anos seguidos organizamos 2 rutas BTCs non federadas, tipo quedada, e xuntamos bastante xente. Outros 2 anos seguintes fixemos as federadas. Claro, xa dá moito chollo, a federación exixe unhas determinadas cousas que hai que telas, que ou si, xuntase xente, pero se non che ven xente, esas 20 tes dan perda, non é como unha ruta que se non a quedar, que non hai perda ninguna. Entón hai que mirar moito se fan ou non se fan. Pero, por mediación do Concello, temos varios eventos que facemos para eles. A cambio dun convenio, firmamos un convenio con eles, e facemos varios eventos no mesmo Concello. As temos feitas por nós, polo clube temos 4 rutas feitas aquí no... E despois que hai rutas que, por exemplo, están marcadas na Reputación da Coruña, están marcadas xa como ruta, que é, por exemplo, o Sendero do Río Castro, o AGR55, que actualmente en Infarna está bastante transitable, non é suave, hai que dicirlo, porque é unha ruta moi dura, e a ruta de Mosteiros a Castelos, que cruzou o Concello de San Xosé dos Millos. Hai moitísimos niveis. Normalmente os de nivel moi alto suelen sair só pola súa conta, porque se
saen cos que vamos normal, pois frenamos bastante. Esa xente vai facer rutas moi largas e moi duras. Entón necesitan entreno diario, non poden vir un fin de semana con nosotros que vamos de relás e eles ao noso lado. Pois ahora mismo hai 50-50, porque empezamos 4 para a carretera. Fixemos un grupo para eses 4, claro, para que non molestar ao resto, se saíamos ou non saíamos, e non che xaxero nada, pero uns 20 e algo xa somos no grupo de carretera, dos asfaltadores. Asfaltadores ou a flaca. Aquí decimos, salimos nos pascualís ou salimos na retomatadora, porque claro, xa é diferente. Aquí é monte, aquí hai que facer a lama e a auga, non hai... É unha asfaltadora pola lama como que non vai. Na medida do posible solemos colaborar todos para que isto nos acabe. Nosotros temos moita afinidade co Clube Ciclista de Cariño. Facemos eventos por a nosa conta os dous clubes xuntos, o Vete que Desmello tamén, que é bon rollo cos clubes do Algarve. Ahora mismo contamos con 55 socios, incluindo Tercito. Sí, o correo electrónico do clube ou o meu teléfono personal, que é o que está registrado no clube.